cargado de proxectos para a reunión, falouse de todos eles, uns están en un proceso de maduración maior e outros menor, pero os máis importantes é, desde logo, por unha parte, todo o tema ferroviario, non? A conexión co porto exterior, a conexión tamén con as pontes para a evacuación do carbón do porto exterior. Tamén fala o Ministerio de estender esa conexión ás pontes hacia Bahamonde para facer que o porto teña unha salida de mercadorías ao marxen do que é do que vai ser a línea convencional ou a línea do AVE. A propia entrada do AVE en Ferrol, o desplazamento e a creación dunha nova estación de mercadorías na zona do entorno dos polígonos industriais. O sea, todo o tema ferroviario, desde logo, eu creo que é, desde o punto de vista estratégico, o máis potente, o máis importante, o que máis impacto vai a ter na xeración de empleo, de actividade económica no futuro. Pero, bueno, hai tamén outras actuacións de carreteras relacionadas con certas conexións da autopista, no Sino, tamén do tramo entre As Pías e Portanova, varias obras, bueno, hai cosas tamén importantes en esa materia. Y estas actuaciones son claras, son claves además para Ferrol, son una muestra del compromiso del Ministerio de Fomento con la comarca. Sí, desde logo chegamos antes á reunión e a reunión foi unha reunión, vamos, desde o punto de vista técnico moi seria, no sentido de que o Ministerio plantea con moito rigor sempre os seus compromisos e os seus márxenes de actuación, non? Nunha situación presupostaria que non é favorable, porque os presupostos deste ano son restrictivos en canto aos de outros anos anteriores, pero desde logo que sí expresaron todos os responsables do Ministerio que ali estaba e o propio Víctor Morlán era pois que tiñan claro a vontade do ministro que así lles expresou de que a Ferrol hai que decirlle que sí, o sea, vamos a manter a reunión. Foi o alcalde quen tuvo en días pasados unha conversa co ministro de Fomento e fruto desa conversa pois o ministro deu instruccións claras ao Ministerio para que efectivamente a Ferrol se lle diga que sí, non? Este protocolo implica un compromiso explícito. Sí, eu creo que iso é quizás o elemento políticamente máis importante, non? Porque todo o que vamos a escribir no protocolo, pois o Ministerio estaba en condicións de facelo igual e podía facerse dunha forma máis ou menos organizada, non? Pero o feito de que, en primeiro lugar, o feito de que a iniciativa do Concello se lle plantea a Fomento a necesidade de escribir todos os compromisos en un papel, me parece que é, por parte do Concello, unha aposta moi clara e tamén unha exixencia de claridade ao Ministerio de Fomento, non? E por parte do Ministerio, a expresión da voluntade tan clara tamén de adquirir esos compromisos en un momento, posteriormente, pois hai dificultades, supón un compromiso cualitativamente importante con Ferrol. ¿Hay algún compromiso concreto, además de las reformas ferroviarias, que quiera conseguir usted para Ferrol? Algo que le dé la impresión de que se ha quedado en el tintero tiempo atrás y que se necesita. Pois sí, hai unha cousa que efectivamente este semestre que España preside a Unión Europea temos que sacar adiante e é xustamente a eliminación do veto sobre Astano para a construcción civil, non tanto para volver a construir barcos como Arteaga, xa se verá para que, pero polo menos para poder actuar con libertade e poder competir coas capacidades que Ferroterra ten. Bueno, a mí ya para terminar me gustaría preguntarle, ayer se hablaba de firmar este protocolo, se decía que hoy mismo se iban a poner a trabajar. ¿Ha llamado usted a Fomento, ha preguntado, oigan, ¿estamos ya con el protocolo de Ferrol? Xa hoxe pola mañá. ¿Y qué le han dicho? Sí, por suposto, están xa vamos cruzando os primeiros documentos e mantendo dentro do Ministerio as primeiras reunións de traballo con este asunto, concretamente no tema de ferrocarriles. Tiñan hoxe xa unha sesión de traballo con técnicos do Ministerio para ir elaborando documentos, están xa traballando niso.
Bueno, pues Xavier Carro, muchas gracias por acompañarnos y por hacernos un hueco, que es moi complicado. A vosotros, e quero tamén expresar pois a miña noraboa á cadena por a victoria nese xuicio e finalmente ter concedida pois esa licencia de televisión que vai permitir que sigamos disfrutando deste canal. Moitas gracias. Pues muchas gracias, Xavier Carro. Ustedes ya lo saben que aquí estaremos mañana de nuevo en Espacio Abierto.